O xurado do Premio Internacional de Investigación Oncolóxica Científica e Técnica Ramiro Carregal acaba de fallar a 8ª edición deste galardón, que por primeira vez recoñecerá o traballo de dous investigadores, os doutores Ana Lluch Hernández e Pablo Menéndez Buján. Ana Lluch e Pablo Menéndez, gañadores dos Premios de Investigación Oncolóxica Ramiro Carregal 2019. A doutora Ana Lluch é xefa do Servizo de Hematoloxía e Oncoloxía Médica do Hospital Clínico Universitario de Valencia e catedrática da Facultade de Medicina da Universidade de Valencia. Ambas actividades compleméntanse coa súa actividade investigadora centrada en profundar nas bases xenéticas e xenómicas do cancro de mama, na identificación de xenes implicados en procesos tumorais, así como na aplicación e desenvolvemento de novas tecnoloxías que contribúan a un diagnóstico máis rápido e eficaz e na aplicación de novas estrategias biolóxicas que permitan a individualización do tratamento. O doutor Rafael López destacou o seu traballo e dedicación na loita contra o cancro de mama e en especial o esforzo por investigar os mecanismos moleculares que axuden a entender mellor a enfermidade e tamén o seu compromiso na formación de novas xeracións. Tal e como anunciou o doutor Rafael López, presidente executivo do xurado, durante o ato de entrega da pasada edición, a novidade deste ano é a creación dun premio a talentos emerxentes en investigación oncolóxica. En este primeiro premio será para Pablo Menéndez Buján, director científico do Instituto de Investigación contra a Leucemia Josep Carreras e profesor asociado da Facultade de Medicina da Universidade de Barcelona. Para a súa elección, o xurado tivo en conta a súa importante trayectoria profesional, que denota unha actitude proactiva e a persistencia nos seus proxectos e o actual traballo de investigación no ámbito das leucemias pediátricas. Ademais de sumar un novo recoñecemento, a edición deste ano ten outra importante novidade: o incremento da contía destinada ao Premio Internacional, que pasa de ser de 20.000 euros. A este súmase o premio de 6.000 euros para o investigador emerxente. Ambos recollerán o seu premio nunha cerimonia solemne que terá lugar en Santiago nas próximas semanas. En todas as edicións anteriores a gala estivo presidida polo xefe do Executivo galego, Alberto Núñez Feijóo, e contou coa asistencia de destacadas autoridades do ámbito sanitario, universitario e social da comunidade galega.